Acusacións falsas e sen fundamento. Así resposta o Executivo da Pobra á denuncia formulada polo BNG ao respecto de presuntas irregularidades nas contratacións. As afirmacións do BNG son completamente falsas, non teñen ningún fundamento. Nos informes de fiscalización en ningún momento se fala de que poda haber ningún favoritismo ou preferencia por ningún dos traballadores ou traballadores. Hai fallos na xestión que se producen moitísimas veces e, por tanto, reclamamos ao BNG que se desdiga e que se centre no que poñen os informes de fiscalización e que non faga especulacións como pode ser que sexa que non sei que. De eso, absolutamente nada. Aquí non houve ninguna inxerencia por ningún membro do Goberno, ningún concelleiro ou concelleira, en ningún proceso selectivo. Os representantes do Goberno explicaron un a un os reparos formulados polo interventor, varios deles referidos a erros na tramitación de subvencións ou contratos con empresas que prestan servizos ao Concello. Por outro lado, temos 7 que teñen que ver coas empresas que están dando distintos servizos ao Concello, como o caso de Fenosa, ou unha empresa de ratización, que son contratos que veñen xa de hai moitos anos e que se están regularizando pouco a pouco. Cando falo de regularizar, refírome a sacar a licitación, non? O edil de persoal centrouse especialmente nos reparos referidos a 4 concursos para a contratación de persoal, sobre os que o BNG plantexaba as dúbidas. Se ben recoñeceu a existencia de defectos no procedemento, explicou que se trata na súa maior parte de erros subsanables que non afectan ao resultado do concurso. En principio, reparos que realmente no fondo da contratación non teñen ningún tipo de problema porque non hai ninguna intencionalidade, o tribunal pois é sempre totalmente independente, incluso buscamos xente que teña que ver co sector ou co posto que se está a sacar a concurso. Máis complexidade presenta o concurso para a contratación dun técnico para o Museo Valle Inclán, que non se chegou a finalizar. O principal problema que motivou a paralización do proceso foi a falla de documentación relativa aos méritos do aspirante que acadou a maior puntuación. Apareceu documentación de unha das persoas na fase de méritos que non figuraba no expediente en gestión e, polo tanto, non se podía valorar. Como se chegou a esa situación? Bueno, pois aquí estamos na transición de que sexa todo electrónico e antes era todo en papel. Hubo dúbidas no rexistro sobre a data na que remataba o prazo para entregar a documentación e incorporaron esa documentación tardíamente.